O ensino público esmorece durante os últimos 15 anos. De aí que non se pode esperar nin un minuto máis para dar un golpe definitivo en riba da mesa. Abonda xa, ata aquí chegamos. Esa ten que ser a nosa mensaxe. E canto antes lla fagamos chegar á Consellería, antes conseguiremos os obxectivos que nos marcamos. E hoxe berramos ben alto. Non aos recortes, non á censura, non á propaganda e non á burocracia. E si as condicións dignas de traballo, a baixada de ratios, a recuperar o horario lectivo e a máis especialistas e persoal para atender a diversidade. Si a un ensino público galego e de calidade. Temos que secundar masivamente a folga do 25, convencer ao resto do claustro que non se resigne, que non é unha opción. E verémonos as veces que faga falta para que a Consellería rectifique, recupere e recoñeza ao seu persoal e ao ensino público en xeral. Folga! Folga!